Nin a mina de Touro nin a celulosa de Altri son proxectos que gusten o Bloque Nacionalista Galego. Para a súa voceira nacional, os dous poñen en risco a actividade marisqueira da ría de Arousa, da que viven 4.000 familias. Bombas ambientais que son un auténtico perigo para o futuro de 4.000 familias na ría de Arousa. O Goberno de Rueda coloca os intereses de dúas multinacionais por riba dos intereses da xente do mar, porque tanto a actividade da mina de Touro como a da macrocelulosa de Altri terían un efecto letal para esta ría co risco que iso significa para liquidar a actividade pesqueira e marisqueira. Hoxe Ana Pontón mantivo un encontro en Vilagarcía cos alcaldes e cargos municipais do BNG nos concellos da Ría e do Baixo Ulla afectados polos dous proxectos. A líder nacionalista recordou o problema de produtividade da ría de Arousa ante a inacción dixo da Xunta. Lonxe de ser parte da solución, o PP é parte do problema. E é parte do problema porque en lugar de actuar con decisión e con propostas para recuperar a productividade desta ría, o que está facendo é engadir novas ameazas, apoiando proxectos contaminantes como a mina de Touro ou a macrocelulosa de Altri, que poden significar o golpe de gracia do marisqueo na ría de Arousa. No seu lugar, Pontón demanda a paralización dos dous proxectos. Ademais, puxo sobre a mesa propostas para recuperar as rías galegas. Entre as medidas, defendeu a posta en marcha dun plan de rexeneración integral consensuado co sector, as universidades e os centros de investigación. Esos 250 millóns de euros públicos que o PP quere entregarlle a unha multinacional portuguesa como Altri estarían moito mellor invertidos na ría de Arousa e tamén en mellorar o río Ulla, porque sabemos que son dous ecosistemas que un sin o outro non teñen sentido, e esta é unha proposta que volveremos levar ao Parlamento de Galiza. A articulación dun plan de cobertura económica e social para os traballadores do mar, a recuperación do seguro público de produción marisqueira que lles asegure unha renda digna cando non haxa actividade ou o desenvolvemento dun proxecto de semente de moluscos son outras das propostas do BNG para recuperar as rías galegas.